A nova EDAR de Queiruga, na que a Xunta investirá algo máis de 1,7 millóns de euros, virá a dar resposta a unha bella demanda deste concello, e que é dotar con este importante servizo básico a unha das principais parroquias costeiras do municipio. Segundo explicou o propio delegado territorial da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, o proxecto vén de saír xa a licitación, polo que se todo marcha sobre os prazos previstos, as obras poderían estar xa iniciadas no último semestre deste ano. Neste caso imos a facer unha inversión de máis de 1.700.000 euros. Hoxe iníciase o prazo, o procedimento de adxudicación que durará 6 meses e dentro de 6 meses pois empezará o que é o prazo de execución da obra que esperamos pois que en 12 meses máis pois estexa finalizado, co cual dentro dun ano e medio pois se a execución da obra é a correcta e vai como ten que ir, pois estará xa funcionando esta depuradora. A nova planta de depuración, que dará servizo a unha poboación estimada duns 1.500 veciños, estará emprazada no lugar da ponte. As obras prevén a instalación dunha nova rede de colectores e a instalación de 3 estacións de bombeo e 2 impulsores. Segundo explicou o alcalde Luís Soujo, trátase dun paso máis cara á consecución do tan ansiado saneamento integral do municipio. Empezamos ca depuradora de Baroña, continuamos ca depuradora de Xuño, fixamos tamén a de Orellán, ahora a de Queiruga, e, bueno, levamos un grandísimo porcentaje de saneamento no Concello de Porto do Son. Ahora faltanos a parroquia de San Pedro, que, bueno, que unha vez este adxudicada esta, empezaremos a romper a cabeza e a presionar tamén outra vez a Aguas de Galicia para colaborar ca parroquia de San Pedro. Oujo sinalou tamén o enorme esforzo inversor realizado en materia de saneamento pola Xunta de Galicia e o Concello nos últimos anos, por riba, segundo el, dos 10 millóns de euros.